Aínda que pode parecer que o monte galego dedícase principalmente á extracción de madeira de eucalipto e piñeiro, o noso bosque posúe un mundo de potencialidades productivas. Un monte multifuncional é aquel que non só saca proveito da madeira, senón tamén do mel, dos cogomelos, o pasto ou mesmo o patrimonio. Iso é sobre o que falaremos neste Ponte Verde, sobre a importancia de aproveitar os recursos propios do monte para garantir a súa rendibilidade económica, productiva e social. O monte non solamente é productivo desde o punto de vista da madeira, pode ser productivo desde o punto de vista do bienestar, do paisaxe, de hábitos de vida saudables, como é o senderismo, de accións que están agora moi en boga, como é, por exemplo, a micoloxía, ou mesmo a caza ou a pesca. Todo o que sea cuidado de monte, a limpeza, todo o que sexa recuperar terreos abandonados polos propietarios hacia unha actividade silvícola ben cuidada, supón enriquecemento. Desde calquer punto de vista, desde o punto de vista paisaxístico, desde o punto de vista ecolóxico, desde o punto de vista da biodiversidade e tamén desde o punto de vista da xeración de riqueza. Para unha correcta xestión do monte e a súa multifuncionalidade, as comunidades de montes en Mancomún son claves. Hai diferentes plans técnicos de xestión, entre eles os vencellados á gandeiría e as zonas de pasto. Isto sábeno ben en Monte Castrobe, no concello de Meis. Hai máis de 30 anos que se fundou a Asociación Cabalar Monte Castrobe. Créase nun grupo de amigos que lle gusta o tema dos cabalos, o tema do monte, empezan a soltar cabalos para o monte e a facer o que é unha asociación para reunir algo de cartos aportando os propios socios para, se hai algúns daños, se hai cousas que facer no monte, poder utilizar eses cartos. Os cabalos desta asociación están ceibes polo monte e os socios controlan os seus movementos e coídanos. O cabalo macho ten o seu rebaño, pois ten 10, 15 leguas, depende, e eles mesmos buscan a súa zona. Que pasa? Cando nós, por exemplo, cando vemos que se están achegando moito ao perímetro das fincas, pois o noso traballo realmente no que consiste é en coidalos, en que non cheguen tanto abaixo, ás veces chegan, pero non lógicamente porque nós queiramos, senón porque eles son bravos e nós non podemos estar tampouco as 24 horas encima deles, pero realmente eles buscan a súa zona. Nos xuntámonos un grupo de amigos e todos os domingos pegámoslle un vistazo, que estean todos ben, que non haxa ningunha ferida, se hai algunha ferida temos que collela para chamar ao veterinario, para curarlla, e nada, ese é o noso traballo no que consiste. Vimos aos domingos e, quen ten libre, pois ven algún día pola semana, e así un pouco ese tema, coidar o que realmente é os cabalos, que non fagan daños e que estean en condicións de salud. Unha asociación e uns animais que aportan tamén uns beneficios ao monte. Faise un pouco para que os montes estean un pouco coidados. Lógicamente, se no monte non hai cabalos, o monte cada día ardería máis e tería máis peligros. A xente, os cazadores, por exemplo, hai 20 anos, polo monte podían andar como se fora por unha carretera. Hoxe din que son incapaces de andar, porque os propios cabalos crean camiños por todo o monte, polo que pode pasar tranquilamente unha persoa. Uns beneficios que se están vendo reducidos debido á menor implicación das novas xeracións co monte. Hai 30 anos este monte igual contaba con unhas 300 cabezas, e hoxe conta con unhas 100 cabezas. A que se debe esa baixada tan grande? A que moitos dos socios maiores foron morrendo e os xóvenes non lle interesa isto, porque, un domingo á mañá levantarse para ir a mirar os cabalos, pois en pleno inverno estáse mellor na cama, lógicamente. E, se non a xente non quere saber nada desto, non lle interesa. O
O traballo de todo o ano destes amantes dos cabalos ten a súa recompensa un día ao ano, o seu día grande, a Rapa de San Ramón, que se celebra na Escusa. No terceiro fin de semana de agosto celebramos o que é a baixada dos cabalos do Monte Castrobe e realmente os 365 días do ano cerranse neses 2 días. En chegar, ver aí o sitio da festa todo cheo de xente, a xente esperando a que entren os aloitadores, que realmente é o que veñen a mirar, algún potro tamén se vende, rifamos 2 tamén, e bueno, este é un po que realmente lle gusta, é unha satisfacción, mirar e nós levantarnos un domingo ás 6, 7 da mañán, pois danos igual, porque nos gusta. Se non che gusta isto, pois realmente non o podes facer. Cada día ten máis público, pero claro, se isto vai a menos, acabará por terminarse. Isto é unha tradición de Galicia de hai moitos anos. Bueno, é triste que se perda. Viaxamos agora ata o sur da provincia de Pontevedra. A comunidade de Montes de Maceira, no concello de Covelo, entendeu hai anos a importancia da multifuncionalidade do monte para conseguir que as súas terras sexan productivas social e económicamente. Lourdes é a súa presidenta desde hai 2 anos e conta sempre cos consellos e a experiencia do antigo presidente. A comunidade de Montes de Maceira ten unha superficie de 900 hectáreas, máis ou menos, e o que estamos intentando facer é intentar aproveitar o monte o máis posible que poidamos. Temos un convenio con ENCE para unha plantación cerca da praia fluvial de Maceira, despois queremos facer plantación de castaño, temos unhas parcelas destinadas unha a un oliveiral que se fixo a través dunhas subvencións de fondos europeos e ahora mismo se concederon a unha empresa privada que vai a levar o que é a explotación. Despois tamén temos uns pastizales que un rapaz que se incorpora ahora a gandería en ecolóxico vai aproveitalos para o que tamén o que a cría de vaca cachena, está pondo todo en marcha, xa preparando os terreos para dedicarse á gandería en ecolóxico. Tratamos de ter o monte limpio, de os camiños dos povos limpios, tratar de aproveitar o que máis poidamos os recursos do monte. Un aproveitamento que os levou hai uns anos a firmar un contrato cunha empresa privada que mellorará a plantación de oliveiras que xa tiña a comunidade, co obxectivo de producir aceite de oliva, apostando sempre polo produto ecolóxico. Nós xa tiñamos a plantación preparada, eles van a mellorar e van a intentar quitar o que o máis que poiden de froito para producir aceite biolóxico. O que queren é, pois iso, polo apunto, porque nos faltaba o que o tema dos cuidados das plantas, un traballo moi laborioso, unha explotación grande sobre 10 hectáreas, entonces pois se lle dá xa con un almacén preparado, un peche de toda a parcela e con unha importante plantación. Teñen que mellorar algunha, cambiar algunhas plantas porque se estropearon, e o que queremos dai é que poidan dar o mellor algo de traballo a algunhas persoas do pobo de Maceira e ao mesmo tempo pois que sala o noso proxecto que sala adiante, algo no que apostamos fai anos, pois que siga salindo adiante. Noutro dos seus terreos firmaron un acordo cun mozo gandeiro que se centrará na vaca cachena. Apostamos tamén pola xente nova, o sea, que poida aproveitar que se manteña a población no noso rural e no que se veña xente para Maceira con pequechos ou ainda que non teña pequechos. Nos interesa que siga habendo movimento e se poidemos, pois con este terreno que era un pastizal que estaba aí, pois prácticamente abandonado, pois que se quere dedicarse, iso sí, con un compromiso de que este gando non vai a facer dano aos veciños nin a outros terreos, pois o que queremos é que aproveite o terreo e que vai adiante coa súa actividade, bueno, todo con un contrato e dando tamén algúns beneficios á comunidade de monte. O facemos máis que nada porque apostamos polo nosa parroquia e despois tamén porque miramos que se poden facer moitas cousas máis. Hai cousas que podemos explotar como micorrizar zonas, como novas plantacións, meter froiteira ou calquer outro tipo de árbore que poida dar beneficios e que poida mover a economía do pobo. Iso é sempre importante. Creo que é importante se podemos facer para axudar os que veñan despois de nós, pois os que están vivindo aquí ou os que queiran vivir aquí, pois moito mellor.
E para mover a economía do rural hai moitas máis opcións das que pensamos. Se pode enfocar no tema de froito, de noces, de castaña. A castaña está moi solicitada, está vendo moitísimos problemas coa castaña. Eu, por exemplo, que a castaña no tema da fariña, para postres, para os celíacos, pois a fariña de castaña é algo ideal, sería algo no que poderíamos apostar. E despois tamén o tema das setas, do sendeirismo, do turismo, de moitísimas cousas se poden quitar do monte, sí. Facer áreas recreativas tamén para que a xente poida aproveitar das paisaxes que, como mirades no fondo, que temos tan maravillosas aquí en Maceira. Hai case 26 anos o goberno de Estados Unidos agasallou a Galicia con este recoñecido bosque de secuoias para conmemorar o descubrimento da América. Está situado no concello pontevedrés de Poio, en terreos da comunidade de montes de San Xoán de Poio. José é o seu presidente. O 4 de diciembre do 92. Recién eu había acollido a comunidade casualmente. Ese día veu a plantación, francamente, que tamén estuvo un día de chuva e aire, que aquilo facía medo. E viñeron os chavaliños aquí a plantar, todos. Os americanos, e aquí de Poio tamén había xente tamén plantando. Chavaliños e chavalas a plantar tamén. Son 2 hectáreas, e daquela plantación era de 500. Pero das 500 sabedes que sempre falla algo. O arbolado, hombre, eu calculo que habrá unhas 460 máis ou menos haberá. Hombre, non foron contadas, pero máis ou menos. Por a extensión que hai polo medio e tal, por aí haberá, sí. Considerado o maior bosque de secuoias de Europa, este espazo natural é cada vez menos descoñecido. É unha parada obrigada cando se visita este concello da comarca de Pontevedra. Isto supuxo unha maravilla. Que nadie pensaba que había haber isto aquí no Castrove. Aquí ven moita xente, Agora está señalizado por aí arriba, antes non había, non estaba señalizado. E a xente viña a preguntar onde se iba. Eu teño visto con algunha xente aquí arriba enseñarlle onde estaban. E agora está señalizado, agora a xente xa ven e xa saben onde están, entendes? Rapaces dos colegios, casualmente, creo que foi a semana pasada, houve unha cantidad de señoras que viñeron por aí dando voltas polo monte, e viñeron por aquí, estuveron aquí tamén. Pero esta gran xoia arbórea non é o único que ten a comunidade de San Xoán. Temos unhas 740 hectáreas de monte. A maioría quizá que estea a pino, e o resto alcolito. Agora estamos facendo uns trámites aí a ver se podemos facer un asador, como hai que facer, sin... entendes? Para que a xente veña e disfrute do que hai. Non é o mismo, mira, se agora, por exemplo, non estuveran aquí as alcollas, a xente non viña por aí arriba. Miro en Pontevedra outro día falando así, coño, tal, coño, saliche na radio e tal, e por si, tal. E as alcollas onde están? Bueno, vas hacia Poño, onde está o monasterio, por aí para arriba, que está todo indicado, e ides aí a mirar. Ven xente de todas as partes a mirar. Moi preto do bosque de secuoias está a zona do Monte Castrove onde adestran os membros da Tecor de San Xoán de Poio. O significado de Tecor é terrenos cinexéticamente ordenados. Nós estamos suxeitos a esta normativa que se implantou hai uns anos, entonces temos que elaborar un plan de ordenación cada 5 anos e depois uns planes anuales, donde se marcan os aproveitamentos e os traballos que se fan para favorecer o fomento da riqueza cinexética. Estamos no Tecor de San Xoán de Poio, ten unha extensión de 2.700 hectáreas, colle parte do terreno de San Xoán e de Campañó, que pertenece a Pontevedra. Agora somos alrededor de 150 socios, máis ou menos, chegamos a ser 200 e pouco. Imos un xoves, o día de adestramento cos cans. Hai os días hábiles de cazar, son os jueves, domingos e festivos. Aquí levamos moitísimos anos sin cazar os jueves, porque claro, aquí a densidade de cazadores é alta, e tratamos de preservar sempre a densidade de coello, que é a peza de caza menor que máis existe aquí. Depois está o zorro e todo eso, pero o coello, que é o que máis se dá aquí nesta zona, polo hábitat que ten.
tratar de enseñarlle unha peza de caza que vexas ti que tal, porque hai distintas modalidades de caza, hai a caza maior, caza menor, hai para pluma, os cans un pouco, hai unhas razas que tenden a ir para un tipo de caza ou para outra. Entonces de pequenos enséñaselle tal, pero o instinto deles é xa cazar. Que aporta a práctica da caza ao monte galego? Pois a caza aporta moito porque, como dixen antes, a caza forma parte do medio rural. Todo o que se fai aquí é de forma altruista. Limpiezas, rozas, fanse biotopos. Biotopos é unha morea de pedras con terra, é un bival artificial do que é o coello. Entonces fanse biotopos, cerranse para cando se introduce caza nova, que este un pouco protegida mentre non se adapta ao medio, porque senón, cando chega ao monte chega totalmente indefensa e se non a proteges un pouco para que eso, pois duraría pouco tempo. Entonces incluso hai cierres, fanse cierres de malla alrededor, provisionales, donde se meten aí e eles se adaptan. O coello, por exemplo, é a base de toda a cadena cinexética. O conexo, o enemigo todo teno desde aí hasta o último, pois aves rapaces, zorro, culebras, todo isto todo son enemigos do coello. Entonces é unha base que se falta, eu penso que a outra cadena quedaría moi limitada. Unha visión que comparte e amplía o expresidente e candidato a presidente da Federación Galega de Caza, Javier Nogueira. Quedamos con el nunha xornada de caza na Serra do Suído, no concello de Fornelos de Montes. A caza é algo que aporta un valor engadido ao monte galego en xeral, posto que se realiza nunha época onde o turismo en Galicia é frouxo, entón dinamiza moito o rural galego, se invirten en caza por encima de 100 millóns de euros ao ano, non? Por lo tanto, creo que é unha cantidade nada despreciable, comparable ao que move, por exemplo, o sector do Albariño, non? Do Rías Baixas, que é un sector puxante na economía galega, e estamos ante unha dinamización a través da caza do rural galego moi importante. En todos os concellos galegos hai como mínimo unha sociedade de caza, algo que non acontece nin sequera cos clubs de fútbol, o que aporta á zona máis deprimida de Galicia, o seu rural, un valor engadido importante, segundo nos conta Javier, tamén desde o punto de vista social. A integración da caza é total, non? A través de máis de 400 sociedades de caza, polo tanto, creo que a vertebración da caza e a organización da caza é total. Desde o punto de vista medioambiental, pois tamén completamente integrada, posto que todos os tecores de Galicia dispoñen de un plan de ordenación e de un plan de aproveitamento, un plan de ordenación elaborado por técnicos competentes e un plan de aproveitamento anual que nos di o que se pode extraer do monte. Aquí temos un exemplo do que é unha sociedade de caza dentro dunha parroquia de Galicia que está enclavada na Serra do Suído, polo tanto está claro de que a dinamización da caza é total. A poucos kilómetros de aquí hai un restaurante que bueno, os xoves e os domingos pois ten moitísimos cazadores e a través do altavoz dos cazadores pois consigue ter moita xente todo o ano, non? Creo que é importante esta integración da caza na sociedade galega, é máis importante a dinamización económica que aporta, non? As sociedades de caza invisten uns 4 millóns de euros ao ano en Galicia que repercuten sobre o medio rural galego. Ese abandono do monte sería moito máis se non fora a caza, non? Hai moitos lugares onde se fan pois cortalumes para favorecer a actividade cinexética, onde se fan sementeiras, onde se fan incluso melloras de camiños rurais, o sea que a caza é algo que neste momento eu creo que é imprescindible para o manexo dos ecosistemas. Unha realidade que, segundo Javier, non se aprecia desde os entornos urbanos debido á distancia que teñen co rural. Desde a cidade mírase un pouco lonxe, non? Eu creo que mírase a través de prismáticos, non? Entonces, claro, non se vive, non se está integrado onde se realiza esta actividade, pero nas aldeas galegas non hai contestación á actividade cinexética, non? Creo que
que debemos conservar a actividade cinexética non só polo ben dos cazadores e da caza, senón polo ben do ecosistema en xeral. Ti imagínate o que podría ser Galicia sin a extracción de 14.000 xabariles ao ano, ou de casi 15.000, non? Bueno, pois a convivencia no rural galego sería prácticamente imposible. Penso que, claro, que moita xente falase moito, pero non teñen conocimiento do que é o mundo rural. Vivir nunha cidade é unha cousa moi distinta a vivir no mundo rural. O que naceu no mundo rural e o vive, sabe que a caza non é perjuicio ningún, é un beneficio. Entendo que o que se mete con ela non conoce o mundo rural. Para iso hai que nacer nele e saber como funciona. E moito non conocen porque, claro, non naceron nele, nin saben o procedimento que leva. E como é a situación da caza na actualidade en Galicia? Pois se falamos de caza maior e da caza menor, a situación é antagónica. A caza maior vai en progresión, fai máis de 15-20 anos que a caza maior medra ou se mantén, pero sobre todo medra no sentido que coloniza máis superficie, non? Fai 15-20 anos o corzo estaba, por exemplo, en zonas moi restringidas de Galicia. Hoxe o corzo poboa prácticamente a Galicia inteira. O xabaril, pois fai 30 anos, tamén estaba en zonas moi significativas da nosa comunidade. Hoxe hai un xabaril prácticamente, bueno, en calquer sitio, non? A caza menor, pois a caza menor é ao revés. A caza menor precisa de xestión, precisa, como vemos aquí, de un tecor que xestiona a caza moito a caza menor, porque é un dos recunchos ainda de caza menor na nosa provincia, precisa de axuda, non? O hábitat está en contra da caza menor, cada vez hai máis matorral, cada vez as aldeas quedan máis abandonadas, cada vez hai menos eses cultivos de subsistencia que eran fundamentales para a caza menor, e ten que suplementarse por unha xestión cinexética forte, non? Nesta xestión do monte e na práctica cinerxética ten que existir o entendemento entre as sociedades de caza e as comunidades de montes. Os comuneiros estamos pois condenados a entendernos os cazadores. E digo estamos porque moitas veces os comuneiros tamén somos os cazadores, non? Eu creo que é importante iso, ese matiz. Por qué? Porque hai que o ver desde ese prisma, non? En Galicia está ligado, a caza social está ligada á terra, está ligada ao propietario. Moitas veces o propietario do terreno tamén é o propietario dos dereitos cinexéticos. Por lo tanto, creo que non se pode separar unha cousa da outra, se ben non coinciden normalmente os comuneiros cos cazadores. O que hai que facer é ter unhas líneas de diálogo importantes e ser capaz de convivir. Unha mostra máis da multifuncionalidade do monte e da súa riqueza. Eu sempre digo que no monte cabemos todos, non? E ao monte, se algo ten, é ese pluriaproveitamento, non? Tanto se pode aproveitar desde o punto de vista dos gandeiros, como fan aquí, por exemplo, nesta comunidade, como poden estar en outras comunidades os silvicultores, como estamos os cazadores, como poden disfrutar do monte os sendeiristas. Entonces, creo que o aproveitamento plural e o respeto entre todos os axentes que estamos no monte é fundamental para conseguir ese entendimento e para ser capaz de sacar o máximo rendimento posible ao monte, non? Eu creo que en Galicia temos un problema, que non temos o monte suficientemente valorado, non? Eu creo que o que vale, cuídase, non? Entonces temos que ser capaces entre todos de darlle ese valor engadido ao noso monte, ao noso precioso monte, á nosa preciosa natureza, non? Eu creo que é unha labor que nos compete a todos e que todos debemos implicarnos nela, non? A
A empresa Ence Enerxía e Celulosa levou a cabo a segunda convocatoria do seu plan social que porá en marcha diversos proxectos por un valor de 3 millóns de euros. Estes terán como obxectivo mellorar a calidade de vida dos cidadáns da comarca de Pontevedra, impulsar actividades deportivas, a mellora e preservación do medio ambiente ou a loita contra a exclusión social. Nesta segunda ocasión, Ence seleccionou un total de 296 proxectos, entre os 470 presentados. O ámbito con máis petición foi o deporte base, seguido polo apartado de educación e cultura, a recuperación e coidado do entorno. Unha das iniciativas seleccionadas no tocante ao impulso ao emprendemento e a innovación é outorgada á Cámara de Comercio de Pontevedra, unha entidade que constituíu hai un ano e medio a súa propia mesa forestal. En esa intención de activar y potenciar el sector forestal, pues partimos de la primera iniciativa de la innovación. Entonces se ha convocado un premio a la innovación forestal, es decir, a introducir empresas que aporten sistemas innovadores para la explotación forestal. El forestal no solo es la extracción de la madera, sino puede ser otra actividad. Como a veces pongo de ejemplo, pues un hotel en una zona de monte, integrado en cabañas, lo que sea. O incluso puede ser ganadería alternativa, que complementa todo esto. Este premio, además, pedimos que sea realizable, es decir, que tenga una viabilidad económica, porque no solo se le va a dar un premio, sino que se le va a intentar acompañar para que ese proyecto se ponga en marcha. Lo que se trata de aquí es de despertar la iniciativa hacia el sector forestal y potenciarlos. Podría haber, imagínate, que 3 muy buenos, bueno, pues el tercero, intentaríamos igualmente, evidentemente no tendrían el premio ni el Accessit, pero sí ayudarle en el camino de la implantación de ese proyecto. Porque el fin de la mesa forestal es incentivar el sector forestal. Entonces no vamos a desechar ningún proyecto aunque no tenga premio. ¿Me explico? O sea, que si hay algún proyecto que vemos que es de interés, que es realizable y que hay que darle una aceleración o una precipitación en ese proyecto en base a una serie de ayudas, pues nosotros lo vamos a hacer. Porque además en la mesa hay actores importantes del sector forestal, incluso está el IGAPE, con lo cual entre todos vamos a trabajar en equipo para el sector forestal. O DOGA publicou o venres a relación de beneficiarios das subvencións para a elaboración de instrumentos de ordenación ou xestión forestal, cofinanciados co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. A primeira convocatoria destas axudas para a ordenación dos montes galegos beneficia a 157 propietarios. Trátase da primeira orde de subvencións deste tipo e o presuposto superou os 3,2 millóns de euros e ordenará case 130.000 hectáreas de montes veciñais en Mancomún, propietarios particulares, asociacións, cooperativas e sociedades de fomento forestal. A biofábrica de Ence Pontevedra implanta melloras que reducirán nun 20% o consumo de auga na súa planta de Lourizán. Aproveitando o recente investimento levado a cabo por Ence para a mellora da eficiencia produtiva na biofábrica, a compañía implantou un avanzado sistema de evaporación de condensados que substitúe as antigas torres de refrigeración da planta. O novo sistema fai posible a recuperación de condensados e a súa posterior reutilización no proceso de produción, cun substancial aumento do volume de auga reciclada utilizada no biofábrica. Ata aquí o programa de hoxe. No próximo Ponte Verde analizaremos un dos aspectos clave no presente e no futuro do sector forestal, a bioeconomía.